Benvidos un día máis a un novo vídeo de Encontros con Xeito. Hoxe traemos a Pablo e Óscar. Pablo e Óscar son os portavoces de ALAS. ALAS é unha organización LGTB da Coruña e vannos falar dos últimos casos de homofobia que aconteceron en Galicia e tamén de cal é a labor da súa organización. Moi ben, pois hola Óscar, hola Pablo, contádenos un pouquiño quen sodes, cal é a vosa labor en Alas, como xurdiu esta asociación, por que quixestedes formar parte dela. Bueno, pois Alas estamos a celebrar neste ano 2020 tan raro o noso 10º aniversario con todas as restriccións que ten provocadas por mor da COVID-19. Xurdiu nunha época na que, bueno, por diferentes razóns foron desaparecendo colectivos LGTBI que existían na cidade, como por exemplo Milomes. Entón, pois un grupo de persoas decidiu xuntarse para reactivar o activismo LGTBI na Coruña. E dende hoxe, pois, fomos dando... eu non son dos membros fundadores da asociación, pero xa levo uns cantos anos, en concreto dende 2017. E, bueno, o meu labor son técnico do Observatorio Coruñés contra a LGTBI-fobia, que supoño que máis tarde falaremos do proxecto máis polo miúdo. E logo en Alas, a miña labor consiste sobre todo en levar un pouco o tema da comunicación, e logo tamén, sobre todo, tamén tecer relacións con a Soca Federación, agora mesmo estás a celebrar un congreso de Iglio, entón, pois, tamén estou participando. Perdón, da ILGA, non de Iglio. Pois eu son Pablo, tamén son técnico xunto con Óscar do Observatorio Coruñas contra a LGTBI-fobia, pero no meu caso centrome máis nas labores de educación, son de formación, son mestre. Entón levo todas as partes de formación e charlas no instituto, traballando tamén a nivel estatal, represento Alas na Receduca, que é un proxecto contra a LGTBI-fobia no ámbito escolar, e tamén no grupo de educación da Federación Estatal de lesbianas, gays, trans e bisexuais, no que se organizan as campañas a nivel estatal para a educación na diversidade. É dicir, que facedes charlas en colexios e institutos. Esta era unha pregunta que tiñamos pensado facervos. Que é o que vos aportan estas charlas? Como credes que influen na xente máis xoven? A ver, sí que facemos charlas, o que pasa é que ahora mismo, por mor do que todos sabemos que é a COVID, paralizáronse. De feito, bueno, precisamente no mes de marzo, que foi cando empezou o confinamento, íbamos ir hasta Carballo, que tiñamos pendente tamén de volver a Padrón, que xa levamos indo 2 anos, e sí que as facemos. E o que nos aporta, máis que nos aporten eles a nós, que eso é super enriquecedor, polo menos para min, que son mestre, non, ao estar con rapaces e rapazas e falar de cousas que non se doitan falar nas escolas, máis alá de matemáticas, física, química do establecido. No, é tamén aportarlles a eles unha realidade que existe na vida cotiá, na vida social, na actualidade, en todos os lugares, e máis que nada para que a acepten, a respeten e sobre todo que a coñezan, que en moitas ocasións sí que nos atopamos con que non se coñecen estas realidades, non nos centros educativos. Non sei se, por exemplo, podemos falar dun estudo que se fixo en Pontevedra, no que, por exemplo, un 20% do alumnado pensaba que a homosexualidade podíase curar con terapias de conversión. Non, isto é clarísimamente por falta de formación, non hai un coñecemento, e precisamente o que estamos a facer nós cando nos chegamos aos centros educativos é achegar esta información, e non só en centros educativos. Este verán, por exemplo, fomos a un campamento de verán, tamén ofrecemos formación ao funcionariado, aos centros de mulleres, e entón, así un pouco transversal todo. Credes que é necesario que a día de hoxe teñamos unha asignatura na que se fale do colectivo LGTB, do consentimento, do feminismo? Credes que é necesario unha educación sexual afectiva, chámase, ou
noutros países, como Francia téñela, Reino Unido creo que tamén. Credes que é necesario? Bueno, a ver, si nos poñemos estrictos co que ven metidos nos contidos do currículum, tanto de educación infantil como de primaria, como na educación secundaria, estos contidos aparecen reflexados e, de feito, a lei LGTBI galega, que é do 2014, recolle a necesidade, no, de que se dé formación xa non só no ámbito educativo, sino tamén noutros ámbitos como pode ser o da sanidade e no deporte, no cultural, no ocio, en todos os ámbitos. Pero, bueno, ciñíndonos no educativo, isto ven recollido xa tanto nos decretos educativos daqui de Galicia como na lei LGTBI. Que pasa? Que a opción que se dá e o como se ten que impartir eso é o que se chama de maneira transversalidade, non? Sin unha materia en concreto. E que é o que está pasando? Que con isto de la transversalidade, que é ás veces tan difuso, non está chegando aos mestres, e a máis hai unha cousa moi importante. Non se pode impartir algo que ti non coñeces, non? E se na profesión, claro, cando nas universidades non se ensinan aos docentes a falar e educar na diversidade afectivo-sexual, de xénero, familiar, toda esta diversidade, eles non poden aprender sabidos, non poden transmitir estes coñecementos. Entón, que sexa necesario, penso que non teria por que ser, pero é certo que actualmente non é obrigatorio esta asignatura e non se está a impartir, por lo menos na maioría deles. Sí que é certo que algún sí que se está a traballar moi ben. Eu penso particularmente que se non é unha asignatura dirixida especificamente, como por exemplo penso que mencionaches antes que había no Reino Unido, que é a historia do colectivo LGTBI, etc. Dende logo podese meter de maneira transversal en todas as asignaturas, pero penso que agora que estamos neste momento debatindo sobre unha nova lei educativa, unha máis da lista de leis educativas aprobadas nos últimos tempos, eu penso que a este tipo de cuestións deberían de dar resposta en materias como ética ou volver a recuperar esa asignatura de educación para a cidadanía, en meter estos temas, pero cun contido, cunha carga importante dentro dos contidos desas materias, as realidades LGTBI, a historia do feminismo, todo o que ten que ver tamén ca diversidade funcional e outra serie de dereitos básicos, como por exemplo que se coñeza unha educación tamén en materia de dereitos civís e políticos tamén. Sí, porque vemos que eso agora mesmo na educación temos certas asignaturas que sí, pero pasan moi por encima. Igual pódese falar nunha sesión, pero moi por encima de todo. Do feminismo, por exemplo, fálase igual en historia, cando milagrosamente falamos de algunha muller, porque tamén é complicado, bueno, que sí, non? Que vos credes que deberíamos centrarnos un poquinho máis neso, porque na educación está seguramente a solución a moitos problemas cos que nos atopamos. Eu creo que a escola debe de deixar atrás, sabes, esa obsesión por almacenar coñecemento e memorizar, e ser unha escola moito máis crítica e máis aberta á sociedade. Iso implica que, por exemplo, nós como os colectivos LGTBI poidamos acceder ás escolas, non só aos institutos, tamén dende a educación primaria, ou que asociacións, por exemplo, de persoas con mobilidade reducida tamén poidan acceder aos institutos, porque ese tecido asociativo ten que aproveitalo ben a escola, porque é que mellor coñecemos a cada unha desas realidades particulares, e non, por exemplo, grandes consultoras ou que fan informes un día sobre diversidade intelectual, outro día falan da diversidade LGTBI. Bueno, posiblemente un dos motivos que frenen esta asignatura ou que se impartan máis contidos é o PIN parental que propón
partidos como Vox. Bueno, para quen non o sepa, o PIN parental propón que o centro necesita autorización expresa dos pais para poder impartir certos contidos ou certas charlas sobre feminismo, LGTB. Que lle diríades a toda esa xente que igual por desinformación está a favor do PIN parental? Partindo da base de que o PIN parental é algo ilegal, creo que non hai maior argumento que dicir é totalmente ilegal ese planteamento. Hoxe negamos ou determinados partidos negan a existencia, por exemplo, das nosas familias ou a existencia de que dúas mulleres poidan casar. E o seguinte paso cal será? Tamén, como sucede en moitas escolas dos Estados Unidos, falar da teoría creacionista en lugar da teoría do Big Bang, que é moi perigoso, e vai contra o coñecemento, que a escola é un lugar de coñecemento. Cal é o tipo de caso que soe acudir máis a Alas? Tipo de caso refírome que perfil de idade, por exemplo? O observatorio naceu no ano 2017 e a idea era que recollera toda a casuística, facer unha radiografía de como vivía o colectivo LGTBI na Coruña e na súa contorna, na comarca, Arteixo, Leiros, Culleredo, etc. Pero pouco a pouco o servicio foi gañando visibilidade e na actualidade recollemos casos xa o ano pasado, e penso que incluso no primeiro das catro provincias galegas. Logo outros casos tamén detectamos o ano pasado algúns problemas ca Administración de Xustiza no cambio rexistral das persoas trans. E logo tamén, moita casuística tamén no ámbito sanitario, tamén a denegación de probas serolóxicas a homes gays, ou tamén un maltrato ou malos modos a mulleres lesbianas e bisexuais nos servizos, por exemplo, de xinecoloxía tamén. E algúns casos, por exemplo, o ano pasado tamén detectamos que, aínda que non houbo ningún coñecido por nós, porque o que chega a nós é moi pouco de todo o que pasa, porque calculase, según datos da Oficina Europea de Dereitos Fundamentais, da Unión Europea, que ten sede en Viena, dice que en toda a Unión Europea, no conxunto da Unión Europea, só o 10% dos incidentes de odio ou delitos ocasionados pola LGTBI-fobia denúncianse ás autoridades policiais, etc. Así que o que chega é moi pouco. Así que o que detectamos é que ano pasado non vimos violencia física directa cara a unha persoa que é ou parece LGTBI, senón que houbo moita violencia simbólica, por exemplo, ataques a bancos en diversas localidades cas cores do Arco da Vella, pintadas en locales de hostelería frecuentados polo colectivo. É unha violencia un pouco simbólica, pero que ten moita forza, sobre todo tamén atrae moito a atención dos medios de comunicación. Exacto, non deixa de ser violencia. Sí, e tamén denunciamos tamén que unha cousa moi importante é como trata este tipo de incidentes tamén a prensa. Houbo un artículo dun medio de comunicación que destilaba non, era o contido era completamente transfobo, e as autoridades judiciais xulgaron que era liberdade de expresión. Pola contra, o colexio deontolóxico da prensa logo deu-nos a razón, pero sí, o xuiz dixo que era libertade de expresión e o código deontolóxico de periodistas neste caso deu-nos a razón. Bueno, ata aquí o noso segundo encontro con xeito, esta vez falando con Óscar e con Pablo da Asociación Alas.
Xa sabedes, non estades sós, podedes atopalos en todas as redes sociais, teñen unha páxina web, teñen un teléfono, podedes acudir a eles para calquera consulta. Imos deixar todos os datos na caixa de descripción. E pola nosa parte, tamén, se vos gustou o vídeo, podedes suscribirvos, podedes darnos like e todas estas cousas. Así que moitas grazas por vernos e non perdade o xeito. Chao!